Ribeira contará en verán coas escolas deportivas. Nesta ocasión haberá 9 actividades e unha novidade, o deporte náutico. O verán en Ribeira estará cheo de deporte. O Concello impulsa unha nova edición das escolas deportivas para o período estival, iniciativa coa que se busca que o tempo de lecer se ocupe con actividades deportivas nos meses de verán. Vai haber 9 actividades que son baloncesto, iniciación ao ciclismo, nade corre, pádel, patinaxe, psicomotricidade, tenis, vólei praia e tamén xadrez. Nestas actividades temos máis ou menos para cubrir unhas 320 prazas. Despois tamén como novidade, e tamén dentro do Concello quixemos promover o deporte náutico en Ribeira, unha vila pois que está tan ligado ao mar. Entón vamos a sacar as actividades, que son 3, que é a iniciación á vela, o windsurf e despois o paddle surf e máis o kayak. As actividades están pensadas para nenos e nenas de 3 ata 19 anos. Hai distintos horarios, distintas sedes, hai actividades que son na praia, outras que son en polideportivo, outros ao aire libre. As actividades náuticas, que tal vez sean as actividades que sean así un pouquiño máis relevantes, nas que temos así máis demanda normalmente. Dicir que se van a celebrar nas playas do Vilar, a actividade de surf. Actividade de surf, porque temos actividades náuticas, temos 3. Actividade de surf vaise desenrolar na praia do Vilar ou na da Ladeira. E os horarios son variables porque van a ter en conta un pouco as condicións do tempo. Mentres que os cursos de iniciación de windsurf e paddle surf serán na praia de Coroso e a vela nas instalacións do Club Náutico. O prazo de inscripción abrirase o 10 de xuño e pechará o 14, e hai que presentar as solicitudes a través do Rexistro Xeral do Concello. Pode facerse de maneira presencial nas oficinas que ten a OAC no auditorio que agora é o Concello temporalmente, ou a xente que dispoña de certificado digital poderá facelo de maneira telemática, facendo unha instancia xeral e xuntando o modelo de solicitude que se fixo para o efecto. Durante o mes de xuño serán os prazos para nos que presentaremos despois unhas listas para que a xente poda comprobar que os datos das súas solicitudes que estén ben. No caso de que haxa máis persoas anotadas que parzas dispoñibles, farase un sorteo público nas actividades que sexa preciso. As listaxes definitivas deste proceso de anotación serían o 24 de xuño. Aí xa saberá todas as persoas que solicitaron praza, pois saberán se teñen praza firme xa nalgúna das actividades. De maneira moi importante, nós solicitamos a xente que solicita praza, como todo mundo pode solicitar praza en todas as actividades que lles sexan de interese, se consiguen praza en algunha que despois finalmente non a van a utilizar, rogamos que se den de baixa. Para que poida ser aproveitada por outras persoas, a semana antes de comezar as actividades procederás a facer o pago, que se realizará de forma telemática na sede electrónica.